Moi ben. Pois moi boa tarde. En primeiro lugar tamén agradecer á Real Academia Galega, especialmente a Marilar e a Celia por terme convidado. Para min pois, é unha honra colaborar coa institución e ademais por vir precidido no uso da palabra de xuristas que, bueno, que admiro e que ademais contribúen á formación dese pensamento xurídico, ademais pois, centrado en Galicia, non? Como vimos. Ben, na miña intervención vou abordar o desenvolvemento que tivo a estrategia de economía circular da Unión Europea na última década. A Unión Europea hai xusto 10 anos, en 2015, lanzou unha nova estrategia, un novo eslogan a nivel político, que foi o da economía circular. E por contextualizar, pois tamén nese mesmo ano, no 2015, os Estados membros da Unión Europea asinaron o Acordo de París, co que se comprometeron ao principio de neutralidade climática, non? Polo tanto, 2015 é un ano bastante relevante en termos ambientais, para o dereito ambiental europeo, non? Mentras que o principio de neutralidade climática se refería máis á descarbonización da economía, á reducción das emisións e a cuestións ligadas tamén á transición enerxética, a economía circular que pretende abordar? Pois pretende abordar un problema que é, en termos moi xerais, o da obsolescencia programada dos produtos. O modelo de produción e consumo masivo de bens de consumo que predominan nas sociedades capitalistas, non? E, ademais, a Comisión, no momento de formular a estrategia, no ano 2015, foi bastante ambiciosa. Dixo que quería provocar un cambio sistémico do modelo de produción e consumo, non? No modelo no que os bens, no que os recursos se extraen da natureza de forma masiva, se producen, se consumen de forma moi acelerada e, finalmente, xeran cantidades, pois, inxentes de residuos. Ben, ese modelo lineal tiña que abandonarse cara a un modelo circular, de economía circular, no cal se limitara a extracción de recursos da natureza, se limitara a importación de outros países cos problemas que isto conleva, non? Para o tráfico marítimo, como comentaba Luís, e tamén, pois, en termos xeopolíticos, de extracción e importación de materiais dende países que non sempre respetan unhos estándares mínimos de democracia ou de cumprimento dos dereitos humanos, non? Ben, a pregunta que quero facer e tratar de responder é: produciuse ou puxéronse os mecanismos para levar a cabo ese cambio sistémico, ese cambio do modelo productivo ao longo dos últimos 10 anos? Ben, veremos hoxe que se produciron algúns avances, que dúbida cabe, pero, vou a tentar de demostrar tamén algunhas limitacións e que tivo a aplicación práctica desta estrategia de economía circular. Para isto, eu creo que tamén, en primeiro lugar, temos que pensar no pecado orixinal que tuvo a estrategia, non? E é que naquel momento no que se falaba de provocar un cambio sistémico, ao mesmo tempo falábase tamén, sobre todo, de garantir a competitividade da industria europea, non? Ao fin e ao cabo, tratábase de venderlle este novo eslogan á industria europea, ao tecido empresarial e industrial europeo, poñendo na mesa as ventaxas que se poderían extraer de depender menos da importación de recursos de outros países, ser máis autosuficientes, reutilizando máis os recursos que xa temos. En última instancia, os residuos, non? Segundo problema que xa se vislumbraba inicialmente, pois que o documento político, que se chamou Plan de Acción para a Economía Circular, pois incluía grandes proclamas, non? O papel, digamos, ou os documentos de carácter programático, como xa se comentou en intervencións anteriores, aguántano todo, pero o paquete de medidas normativas que acompañou esa proposta política foi un paquete de, basicamente, reforma do sector residuos. Basicamente, mellorar os índices de reciclaxe, mellorar os instrumentos que temos para fomentar unha maior recuperación dos residuos.
Que sucede? Que isto é un enfoque moi restrictivo, moi limitado do que é a economía circular. Se de verdade quería promover un cambio sistémico, entón tería que actuar sobre as primeiras fases da cadea produtiva, sobre como se deseñan eses produtos, sobre que materiais se utilizan, cantos materiais se utilizan e sobre como se consumen logo. Se se pon algún freo ao consumo masivo, se eses produtos se poden reparar unha vez que se estropean ou xa temos que desbotalos e marcar un novo, un aparello novo. Ben, esos foron un pouco os pecados orixinais da estrategia. Se nos remontamos á orixe do concepto, para entender un pouco por que nace, pois o concepto, nace no seo da academia, xa nos anos 70 do século pasado, un economista inglés afincado nos Estados Unidos, Boulding, pois falaba da Terra como unha nave espacial, na cales os recursos son finitos, non? E é necesario reutilizar todo o tempo os recursos. Esta é a idea que logo utilizan Peirce e Turner, economistas ingleses nos anos 90, para xa formular a idea da economía circular. Ese modelo que, a través da reutilización, reparación e, en última instancia, recuperación de residuos, pois fomentase que os recursos lles poidésemos extraer o máximo rendemento. Aínda que nace no seo da academia, logo este termo da economía circular, cando adquire popularidade a finais dos anos 2000, cara ao ano 2009 e 2010, a través do traballo da Fundación Ellen MacArthur. A Fundación Ellen MacArthur é unha fundación de carácter privado que ten certa relevancia mediática a nivel europeo, que exerce como unha especie de lobby nas institucións europeas e que pon na axenda das institucións europeas a economía circular. A entón comisión do presidente Durão Barroso asume este concepto, parecelle que pode ser un eslogan, un bo principio, un bon eslogan para reformar ese modelo productivo e abordar ese problema que tiñamos da obsolescencia programada, e asúmeo como propio no ano 2014, aínda que ese primeiro plan do ano 2014, rapidamente, un ano despois, é retirado. Por que se retira o primeiro plan de economía circular? Porque cambia a Comisión Europea, chega o presidente Juncker naquela época, e porque atende a unha serie de reivindicacións de certos sectores económicos que vían demasiada ambición no primeiro paquete. Ben, outro pecado original, por certo. Entón, unha vez que está formulada a nivel político, temos un desenvolvemento normativo, dende o ano 2015 ata o 18, que finaliza no 18 con un primeiro paquete de directivas europeas que reforman o sector residuos, nas que non vou adentrarme máis porque tampouco ten maior relevancia. Xa dixen antes que iso non é unha visión moi novidosa ou moi ambiciosa ou moi disruptiva do que sería o modelo económico, non? No que sí me quero centrar sería nas normas que se aprobaron a partir do ano 2019, porque aí sí que se produce algún avance relevante. Non vamos a negar os avances que se produciron. No ano 2019 volve cambiar a Comisión Europea e coa nova comisión da presidenta von der Leyen presentan inicialmente o Pacto Verde Europeo. O primeiro mandato da Comisión von der Leyen comeza co Pacto Verde Europeo e con un segundo plan de acción de economía circular que se presenta no ano 2020. E este sí fai propostas normativas de medidas legislativas sobre como se deseñan os produtos, propónse un novo regulamento de deseño ecolóxico que inclúa que obrigue a que os fabricantes deseñen os seus produtos de forma que son desmontables. Un teléfono móvil, se non podemos abrilo, non se pode reparar. De forma que sexa obrigatorio ofrecer pezas de recambio. Fíxanse prazos para ofrecer pezas de recambio. 8, 9, 10 anos, desde que o produto deixou de poñerse no mercado, por certo. Obrigas relativas tamén a que obrigas existen dentro dos prazos de garantía, fora dos prazos de garantía, para acometer esa reparación. Ben, iso é o primeiro, digamos, dentro de todas as medidas que se aprobaron a partir do 2019, vou sinalar, pois,
Tres grupos de medidas. O primeiro, a Directiva de Plásticos dun só uso, que é algo que todos comprobamos nos últimos anos, como desapareceron relativamente, porque se permiten as excepcións, pero como se aminorou o consumo de baixelas de plástico, de envases de bebidas de plástico, de palliñas, axitadores de bebidas, bastonciños de plástico, aínda que siguen estando permitido todo isto en usos sanitarios, por exemplo, ou excepcións deste tipo. Ben, iso é un límite importante á produción, á primeira fase. Impídese xa que se poñan no mercado algúns produtos. Outros establecenselle condicións. Non se poden poñer tapóns no mercado se non van adheridos ás botellas para evitar o lixo disperso, non? Para evitar o plástico disperso que logo acaba nas costas, non? No mar. Sin embargo, é unhas medidas acoutadas, non? Acoutadas ao sector dos plásticos de un só uso, plásticos normalmente pequenos. Ben, segunda gran medida, un novo regulamento de deseño ecolóxico. Europa xa regulaba a Unión Europea xa regulaba desde o ano 2005 requisitos de deseño ecolóxico, que se chama, dentro da Directiva de Deseño Ecolóxico, pero que únicamente se referían ao consumo de enerxía, á eficiencia enerxética dos aparellos, dos electrodomésticos, dos aparellos electrónicos en xeral. Ben, isto non era suficiente. Desde unha perspectiva da economía circular, o que nos interesa non é só a enerxía, senón tamén os materiais. Se se consumen moitos materiais, se os produtos se deseñan para durar, se se deseñan para poder ser desarmados e reparados. Ben, isto faise co novo Regulamento de Deseño Ecolóxico, que se aproba no ano 2024, unha década despois de terse formulado a estrategia. Polo tanto, para ser un dos principios vertebradores do dereito ambiental, do que pretendía ser o dereito ambiental europeo, xa vemos que se tomou con bastante calma, no que se refira ás primeiras fases da cadea productiva. Ademais, é que non é un regulamento directamente aplicable. É que os regulamentos son directamente aplicables nos Estados membros, pero é que este regulamento non é un regulamento ordinario, é un regulamento marco, que quere dicir que só fixa condicións para que nun futuro se poidan aprobar reglamentos específicos, pois un para lavadoras, outro para teléfonos móviles, outro para pantallas, por poñer un exemplo. Estes tres exemplos que acabo de citar xa teñen regulamentos, pero non están adaptados a esta nova normativa, entón son aínda parciais. Bien, por lo tanto, aínda temos que seguir esperando. E terceiro gran avance, non sei como vou ben de tempo. Vale, estou falando rápido. E terceiro gran avance, que é no que me quería deter un pouquiño máis, son as medidas para favorecer o dereito a reparar. O dereito a reparar, ao final, pola relevancia que tivo tamén a nivel de demandas cidadás, de movementos ecoloxistas e asociacións de consumidores que se movilizaron no seo das institucións europeas para reclamar ese dereito a reparar, pois eu creo que se convertiu como nun paradigma do que é a economía circular e do que debería ser. E polo tanto, analizar ata que punto existe hoxe en día un dereito a reparar, eu creo que é o que nos dará a resposta de ata que punto se quixo avanzar cara a unha economía circular. Entón, o dereito a reparar non é un dereito unívoco que se pode exercer de maneira única, senón que máis ben é un conxunto de dereitos que teñen os particulares, os consumidores, os posuidores de bens e de produtos, e por outra parte de obrigas que teñen os fabricantes, non? Os fabricantes ou os importadores ou os reparadores independentes ou os vendedores, as diferentes axentes económicos da cadea productiva. Ben, entón, para que un produto sexa reparable, o primeiro é que este deseñado para ser reparado. Xa me referín antes, non? Ten que incluir a facilidade ou a posibilidade de desarmado, de abrir o aparello. Ten que fabricarse pezas de recambio, porque se non se fabrican máis pezas de recambio, xa non é posible adquirilas, non? Esas pezas teñen que suministrarse a un precio asequible, porque se a peza que necesitas custa máis da metade que un aparello novo, está además comprobado por economistas e publicado que os consumidores mayoritariamente, si costa máis de un tercio a reparación,
está demostrado que a maioría dos consumidores xa non optan pola reparación, prefiren un aparello novo. Bien, entón, como se deseñan o aparello e as pezas? Segunda cuestión, as obrigas dos vendedores. Os vendedores, mentras dura o prazo de garantía, teñen unha obriga de responder pola falta de conformidade. Se xurde un defecto no aparello, pois decimos que existe unha falta de conformidade con respecto a ese teléfono móvil ou a esa lavadora, e tal e como está hoxe en día regulado, pois os vendedores poden ofrecerlle ao consumidor ben que repare o aparello ou ben sustituirlo por un novo. Como se dixo en meses anteriores, tampouco hoxe en día se asume que haxa unha demanda mayoritaria ou unha conciencia ecolóxica mayoritaria, e nin ten por qué. E quizáis os consumidores en épocas de inflación, por exemplo, non é no componente ecolóxico no que están pensando, non? Polo tanto, que se reclamaba desde as asociacións ecoloxistas e asociacións de consumidores? Que non se poidera ofrecer esa doble opción, que fora obrigatorio reparar o aparello, a non ser que se demostrara técnicamente imposible. Ben, que fixo a directiva? A nova directiva. Aprobouse unha nova directiva polo dereito a reparar o ano 2024 tamén, non me referín aínda, perdón. Ben, que di a nova directiva polo dereito a reparar? Pois non introduce unha preferencia da reparación fronte á sustitución, introduce un incentivo. E é que cando o consumidor elixa a reparación, dáselle un prazo de garantía de 12 meses máis. Non sei se este incentivo incluso pode xogar en contra do dereito a reparar, porque os vendedores poden persuadir ao consumidor para sustituirlo por un novo e evitarse ese novo prazo de garantía. Bueno, ao fin e ao cabo é un incentivo, non é unha obriga. Ben, isto dentro do prazo de garantía. Por que sucede fora do prazo de garantía, cando pasan os 3 anos que hoxe en día hai de prazo xeral? Pois aquí sí que foi novidosa a directiva. Inclúe unha obriga de reparar, fora do prazo de garantía. Ata cando? Ata que sigan existindo... nos prazos que determinen os regulamentos de deseño ecolóxico aos que me refirín antes. Se hai un regulamento de lavadoras que di que os fabricantes teñen que dispoñer de pezas de recambio durante 8 anos, pois durante ese prazo de 8 anos, dende que se deixou de fabricar o aparello. De forma gratuita? Non, por suposto. E ese é o seguinte kit da cuestión. Aínda que exista un dereito a reparar, unha obriga de reparar dos vendedores, a directiva di que o prezo ten que ser razoable. Bueno, como mentras non se poñan límites máis específicos, non vai ser razoable nos termos que nos gustaría. Ben, e dúas cuestións máis, ou 3 cuestións máis, que son necesarias para que sexa efectivo o dereito a reparar. A terceira, obrigas relativas á información. A información que teñen os consumidores sobre se o aparello é reparable e, sobre todo, a información que teñen os reparadores independentes sobre como se accede ao interior do aparello, sobre que pezas se necesitan, se se fabrican se son ferramentas de uso común as que se necesitan, ou hai algún tipo de tecnoloxía a que só poden acceder os fabricantes, porque ao mellor é unha tecnoloxía protexida por un dereito de propiedade intelectual, que é outro dos kits da cuestión, tamén. Neste ámbito, bueno, a nova directiva di que os fabricantes teñen a obriga de ofrecer unha información suficiente e veraz para acometer as reparacións. Veremos como se chega a aplicar algún día, porque, bueno, ten que ser incorporada ao ordenamento xurídico dos Estados membros. As directivas, a diferencia dos regulamentos, sí que teñen que pasar un filtro previo, bueno, sí que teñen que ser transpostas aos ordenamentos xurídicos nacionais, non? Por certo, en España estáse tramitando, está en fase de información pública, unha nova lei de consumo sustentable que vai incorporar algunha destas cuestións que temos que estar aí atentos. Outra medida de información que se incluiu,
un formulario que teñen que ofrecer os reparadores, todos os reparadores, tanto dos fabricantes como independentes, ao consumidor con carácter previo á reparación. Formulario que tamén era unha exixencia das asociacións ecologistas e de consumidores, que finalmente, aínda que na versión inicial do proxecto normativo era unha obriga, finalmente é unha posibilidade de carácter voluntario, que é o reparador que queira facer ese formulario faino e o que non queira, pois non o fai. Formulario que basicamente serviría para darlle un pouco de seguridade xurídica á reparación, para que os consumidores poideran comparar, para que foran públicos os prezos, os prazos, o que vai tardar a peza en chegar, o que vai custar esa peza, etc. Os custos, xa me referín, non? Todo este conxunto de obrigas e de dereitos non ten sentido mentras a reparación sexa antieconómica e mentras non existan reparadores independentes que lle faigan a competencia aos propios fabricantes para que faigan rebaixar os prezos da reparación, non? Ao final, o principio de competencia, que é o gran principio que motiva a existencia da Unión Europea, pois cando pode haber sectores que lle fan dano a certa industria, aí non se aplican tan intensamente. Bien, e por último, última cuestión que pode facer efectivo o dereito a reparar, medidas de fomento, incentivos. Incentivos non como os que me referín ata agora, que son pois instrumentos de carácter voluntario que logo ao mellor nin se aplican, senón incentivos a poder ser económicos. Por exemplo, cidades austriacas ou francesas puxeron en marcha un programa de bonos comercio, pero para os reparadores, como o bono activa da Xunta, o bono corazón do Concello de Santiago, que queren promover o comercio local e financian unha parte, non, das compras. Bueno, pois, estas cidades austriacas o que fan é financiar unha parte da reparación. Que conseguimos con isto? Pois que os consumidores opten pola reparación, en vez de comprar un aparello novo, pero tamén que exista un ecosistema de reparadores independentes na cidade, porque isto só se fai para os reparadores pequenos, locais, digamos, non para fabricantes, para grandes fabricantes. Bien, outra medida de fomento que se implantou foi o índice de reparabilidade, que lle dá unha nota aos produtos en función de todos estes parámetros que viñamos comentando, que se puxo en marcha en Francia, que funciona como unha etiqueta de eficiencia enerxética, digamos, pode ser vermello, laranxa, amarelo, verde, a puntuación final, que nos pode parecer un pouco naif, pero, bueno, na práctica sí que levou a algunha empresa, algún fabricante, a modificar algunhas condicións dos seus produtos, porque como queren ter a nota verde, digamos, pois puxeron en marcha manuais de reparación ou fixeron que a cámara de un teléfono móvil, porque isto fixo, por exemplo, unha empresa tecnolóxica, fixo que a cámara fora desmontable. Se rompe, pois pódese adquirir pódese modificar por outra, ou unha peza da cámara, non me acordo de cal. Ben, que concluímos sobre o dereito a reparar? Pois que de momento é un dereito máis que un dereito universal, non é un dereito universal, non é un dereito efectivo, é máis ben un conxunto de medidas parciais que só se aplican para moi pouquiños produtos, os que teñen un regulamento de deseño ecolóxico e que además vimos como tiveron unha eficacia moi demorada na súa aprobación e aínda hoxe non son eficaces, non comezaron a súa eficacia. Isto é un pouco que tamén creo que nos remita a unha reflexión máis ampla sobre o desenvolvemento normativo que tivo a estrategia de economía circular. E un último exemplo. Pois o último exemplo quero simplemente referirme ás últimas medidas anunciadas pola Comisión Europea nestes temas. E son medidas que se anuncian no marco da Brúxula Europea para a Competitividade, que se marcan tamén no paquete Ómnibus, ao que se refería Alba anteriormente. A presidenta von der Leyen empezaba o seu primeiro mandato en 2019 co Pacto Verde Europeo.
Vimos as limitacións que tuvo a aplicación, ou algunhas. Vale, pois o segundo mandato da Comisión von der Leyen xa comeza coa brúxula pola competitividade. Comeza unha aposta xa manifesta, expresa, por garantir a competitividade económica das industrias e das empresas europeas. E, baseándose no informe Draghi, pois pon en marcha unha serie de medidas para facer as empresas europeas competitivas coas empresas chinas e estadounidenses, non? Bueno, obxectivos poden ser loables en parte, non? Problema, que cando logo miramos as medidas concretas que se promoven para os próximos 5 anos, a Unión Europea traballa en quinquenios, pois as medidas son, no ámbito da economía circular, eliminar rexistros e obrigas de información, armonizar normas da responsabilidade de empleado e produtor, normas da legislación de residuos, eliminar obrigas de notificación en materia de residuos. Pois ás empresas, claro, elles máis competitivo, elles máis económico, non notificar que materiais se utilizan, non ter que pedir un permiso para utilizar determinado material. Non estou dicindo que non sexa positivo reutilizar residuos, pero ten que haber un control público, non, por parte das administracións. E unha última cuestión que tamén propón a Comisión, todo isto son propostas, porque ainda teñen que logo chegar a materializarse en normas, que me despertou curiosidade. Abro comiñas, facer fronte aos desafíos asociados á concesión de permisos no relativo á avaliación ambiental, que, spoiler, vai ser reducir trámites de información e de avaliación ambiental. Estas son as medidas que máis ligadas á economía circular para o próximo quinquenio. Polo tanto, o eslogan xa deixou de ser moi vendible politicamente, funcionou no seu momento para ter unha nova estrategia ambiental, un novo principio do dereito ambiental que soaba moi ben, que tivo algún avance positivo, tamén porque houve demanda cidadá deses avances, por exemplo, no que vemos ao dereito a reparar, pero que distou moito de provocar un cambio sistémico do modelo productivo como se nos vendeu inicialmente que iba a suceder. E, bueno, iso era todo. Pois moitas gracias.